Moitas grazas, bo día, señorías, señor Feijóo. Poucas cuestións lle preocupan hoxe tanto as familias, a clase traballadora, calquer persoa que viva dun salario medio ou dunha pensión como chegar a fin de mes. E como comprenderá, coa subida de precios, en particular a da factura da luz, eso está facendo que chegar a fin de mes sexa misión imposible para moitísimos galegos e galegas e, ademais, é unha dificultade engadida para sair da crise. E vayamos aos datos. En outubro de 2020, os prezos subiron un 0,3%, é dicir, 3 décimas. Un ano despois, a subida é do 5,5%. E poderíamos pensar que esta diferencia é normal porque fai un ano estábamos en plena pandemia, pero que se tomamos como referencia outubro de 2019, a subida de prezos é aínda maior, pasa do 0,1% ao 5,5%. Sube a luz, sube a auga, sube o gas, os carburantes e mesmo alimentos básicos, por exemplo, o aceite que aumenta un 23%. En setembro, os alimentos subiron de media un 4,6%. Os gastos de vivenda, de auga, electricidade, gas e combustibles un 17,3%. Os gastos de transporte un 10,2%. E lembrolle, señor Feijóo, que os salarios en Galiza están por debaixo da media e que temos as segundas pensións máis baixas de todo o Estado. Pero cada día é máis caro pagar a factura da luz, encher o depósito do coche ou facer a compra no supermercado. Aínda que, sen dúbida, o que se está levando a palma é o incremento do prezo da luz até chegar a converterse nunha auténtica estafa. Hoxe, o megavatio hora está en 199 euros, cando fai un ano eran 50, nada menos que un incremento do 293%. Isto traducido á factura da luz significa un incremento do 40% de encarecemento de media. Esta subida nun país rico en electricidade é demoledora para as familias, pero tamén para as empresas e está deixando miles de empregos en risco. E isto, ademais, ten un efecto devastador que impacta en cadea en todos os sectores económicos. E aí temos, por exemplo, o sector lácteo, que está atravesando unha situación difícil, porque xa viña soportando os prezos do leite dunha maneira baixa, non mesmo en moitas ocasións por debaixo dos costes de produción, e agora está sufrindo, ademais, o incremento do prezo das materias primas e da luz, o que está poñendo a moitas explotacións nunha situación límite. Polo tanto, señor Feijóo, pregúntolle cales son as propostas e as medidas do seu Goberno para paliar os efectos da subida do IPC, en particular da escandalosa factura da luz. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, non sei se lle entendín ben. Hoxe veu a esta sesión de control a decir que o problema é que o BNG non apoia as políticas do Partido Popular. Realmente é unha cousa sorprendente, señor Feijóo. Mire, nós cremos que hai que axudar na reactivación económica, pero que as súas receitas son receitas que xa fracasaron no pasado, porque o que nos ven a propoñer é baixarlle os impostos aos que máis teñen. E nós creemos que nesta crise os que máis teñen que aportar para que haxa recursos para as familias que están subindo o coste de vida e que non teñen alternativa. E o que nos ven a decir o presidente da Xunta é que cando temos a miles de familias afogadas por o suba do coste da vida, quero lembrarche que neste país, segundo os últimos datos oficiais, temos 320.000 persoas que viven en situación de pobreza severa, cando temos as PEMES e os nosos autónomos facendo malabarismos para poder enfrentar unha situación realmente difícil, ou cando temos a sectores económicos contra as cordas, como pode ser o sector lácteo, o presidente da Xunta ven aquí a seguir dicíndonos que non vai a facer absolutamente nada nin poñer sobre a mesa ningunha medida extraordinaria. E que tal o seu escapismo, que vemos situacións asombrosas? Eu onte recibín no meu correo electrónico unha petición do seu conselleiro de Medio Rural pedíndome
que faga o traballo que vostede non fai, que negocie con Madrid unha solución aos prezos xustos da crise. Señor Feijóo, se non é capaz de poñer solucións, desde logo o que debería de facer é deixar sitio. Porque é sorprendente que leve vostede 12 anos gobernando e que veña aquí a decirnos que a culpa é do bloque nacionalista galego. E mire, o que nos preocupa é comprobar até que punto vostede sigue aquí o catecismo do Partido Popular máis ultra da súa historia. Ese catecismo que di que hai que baixarlle impostos ás rentas altas cando que necesitamos é unha fiscalidade xusta. Ou ese catecismo que se reafirmou nesa convención de Valencia, onde vimos como saía un Partido Popular máis ultra, tan ultra, que teñen o descaro de propoñer para o Tribunal Constitucional a persoas como Enrique Arnaldo, vinculado a casos de corrupción e que, desde logo, é un exemplo de como entenden vostedes a política, xa o decían nesa convención. Nós, señor Feijóo, cremos que hai que actuar para poñer sobre a mesa medidas para frear os custes enerxéticos disparados. E volvo a decirlle, ten a man tendida do BNG para que defendamos unha tarifa eléctrica galega, para que usemos a riqueza eléctrica que ten este país para beneficiar as empresas, as familias, porque, desde logo, creo que en Galiza a única persoa que non entende que temos dereito a beneficiarnos desa riqueza é vostede. Quizáis o que lle cegan son as portas xiratorias, señor Feijóo. Gracias, señora